PP e BNG mantiveron o sentido do seu voto e non apoiaron a ampliación da sala fitness do Complexo Deportivo da Cachada con cargo ao Postplus da Deputación da Coruña, a pesar dos chamamentos do grupo de goberno para apoiar a proposta e evitar así a perda destes fondos. Ambos os dous grupos da oposición insistiron en que os fondos do plan provincial deberían ir destinados a servizos básicos que beneficien a todas as parroquias, como as melloras nas redes de abastecemento ou de saneamento. Normalmente se repartían entre todas as parroquias, para que todas as parroquias tuveran unha participación nese pos. Porque hubo anos, non os anos que están vivindo ustedes agora, hubo anos que as necesidades de financiación non eran as que hai agora. E os cartos, eu recordo o primeiro ano, que o señor alcalde, Juan José Dieste, falamos que ese ano casi para hacer obra tiñamos o pos. E o repartimos, como ben pudemos, entre casi todas as parroquias. Esta obra traena hoxe, máis a semana pasada. Xa se lle dixeron os argumentos que queren facer a demagoxa do pos, Mire, hai obras que non son só de asfalto, nin de pintura. Hai obras que non son visibles, e como non son tangibles, aos meses das eleccións non interesa facelos, porque hai sitios neste concello que non hai saneamento. Por que non meten o saneamento, por exemplo, da zona de Cures no pos? Porque non se ve. Con respecto á solicitude de crédito para financiar proxectos culturais e educativos, desta volta votáronse por separado. Por un lado, no punto que se levou a pleno, votábase en conxunto o proxecto de cultura e o proxecto de educación, e nesta emenda que lle traemos hoxe aquí estamos dividindo os dous proxectos, co cual a votación vai a ser distinta, vale? Vais a votar por un lado o proxecto de educación, que a nosotros nos parece primordial, e por outro lado o de cultura. As propostas formuladas polo Consello Escolar Municipal saíron adiante por unanimidade, mentres que o proxecto cultural quedou sobre a mesa sen ser votado.